Los libreros vuelven a hacer suya la Rúa do Paseo hasta el próximo domingo. La Feira do Libro repite en una ubicación por la que tienen especial preferencia. As librarías volvennos propoñer unha cita coa ledicia de ler este ano, unha nova edición da Feira do Libro de Galicia. A Rúa do Paseo será punto de encontro e divulgación da mellor literatura, coa exposición dos comercios especializados, presentacións de publicacións, entre elas as das obras gañadoras de edición número 32 do primeiro de poesía, Premio de Poesía Cidade de Ourense, como ben decías, José Manuel, e da número 17 do Premio Risco de Creación Literaria. Serán 5 días en los que más de 25 escritores y personajes del mundo del libro estarán presentes en la feria, que además crece en número de participantes. Un claro signo do impacto cada vez maior que están a ter as feiras do libro é o número de participantes. Increméntase respecto ao ano pasado en 4 casetas, sendo 14 as casetas presentes nesta edición da feira. O incremento corresponde principalmente á presencia de librerías de outras localidades que traerán temas especializados como cómic, coleccións, literatura fantástica e outras. El pregón correrá a cargo de Xavier Casares y la clausura la pondrá también un espectáculo musical basado en la obra de Carlos Casares, O Mundo de Carliños. Todo este ano, eu creo que ten sido un ano tremendamente especial, de moitas celebracións, de moitos actos, de moita actividade alrededor de Carlos Casares por toda Galicia, fora de Galicia tamén, e desde logo en Ourense eu creo que está sendo un ano con moitísima celebración e poñendo a Carlos Casares no lugar que ocupa nas letras galegas e que debe ocupar tamén no imaginario da cultura en Galicia.